con nuestro psicólogo canino de confianza, Octavio Villazara, e saudamos tamén a peiteadora canina Laura Salgado, que está de volta no programa. Ben, aparte, moi ben acompañada por Bianca, que xa ven esa beleza. E agora imos falar deses peiteados, desas postas de longo de cara ás festas, pero antes falábamos dese gasto que supoñen para as familias os coidados básicos e esenciais para os nosos peludiños. Eu penso tamén que diñeiro mellor investido imposible, hai que dicilo, non? Home, eu penso que se son compañeiros de vida, se son compañeiros que teñen alma, teñen corazón, teñen vida, como diría a canción, que menos que adicarlles un poquinho de lavado, perruquería, un poquinho de cousas de... Fixádevos estes colares... Non, é espectacular. Nanos Clan, que é un sitio onde fan isto, pero isto é artesanía pura, pero... Hai que dicirte a Tiger que aquela cousiña que lle pollas tamén a luce porque é un espectáculo de cansiño, eh? A mí me encanta Catalina, porque hai que peiteala todos os días, non? Moitísimo, a diario. Hai que peiteala todos os días, e Carolina Blanco, que é a súa criadora, lle damos as gracias desde aquí, e máis a súa familia, hai que peiteala todos os días media hora e bañala cada 5 días. Un galgo afgano maravilloso que ten un pedigrí, é dicir, a carta sinalóxica. Todos os pais, os avós, os bisavós e todo o demais teñen todos un currículum de unha maravilla. Son unha estirpe, non? Son unha estirpe. A ver se o truco vai ser ese, bañarse cada 5 días, estamos nos aquí facendo todo echándonos todos os días. Como son, Octavio? Porque esta Catalina está bastante inqueda. Sí. Mira, primeiro, teñen todos en común algo, que son levereis. Os levereis precisamente eran cans de caza que precisamente na Edade Media pois facían eso, cazar lebres, por eso dai veñen levereis. E son galgos, curren moito, fan como zancadas moi grandes para coller as lebres, para coller as presas que teñen. Se utilizaban na Edade Media e se utilizaban este canciño que temos aquí, é un canciño dos máis antigos, ten miles de anos. Este é un can que ven, como todos eles, sobre todo, son cans de razas moi antigas, que veñen todas de Egipto. E de aí salen todo este tipo de razas. Bueno, e en canto ao carácter, hai que dicir que si Catalina está un poquinho máis inquieta, pero Tiger quedou aquí pousado, tirado, é dicir, este moi tranquilo. Porque ten unha cama estupenda, e penso que Catalina mirou esa cama e dixo, pa min que é moi pequena. E Cuba é como a min, tiras en calquer sitio. No, perdona, Cuba é como a min, o que pasa é que Cuba ten 9 anos, entonces Cuba está como unha Cuba, pero non de tal, senón que está aí un pouco. E para que fogares son idóneos? Pois mira, un galgo afgano é como ti podes ver, como podedes ver todos, é un can que podería estar ben para unha familia, lles gusta moito estar na familia, pero non lles gusta moito a xente de fora. Entonces temos que ter un pouquiño de cuidado porque son tamén un pouquiño... Son territoriais. Son territoriais. É un can que nos pode moitísimo valer para agardar tamén a nosa casa, para as nosas inquedanzas, e, sobre todo, para salir moito e non mancharse tampouco moito, porque se temos nunha casa de campo, que podémoslo ter, pero temos que ter moito cuidado porque se o barro, as silvas, todo este tipo de cousas fan que se manteña o pelo, se o temos que manter, hai que mantelo. Despois, por outra banda, este can, Tiger, que é un saluquí, é un can reservado, un tipo gato. Un tipo felino? Ai, sí. Sí, é un tipo gato. Mais independente? El vai estar ali, vai estar no sofá, vai che decir, eu te quero moito, eu non teño ningún problema, pero deixademe en paz. Dame de comer e o resto imos falando. Efectivamente. E o borzoi é ruso. E como todos os rusos, pois está un pouco con este pelo así precisamente por culpa da neve, pero é un can moi elegante que precisamente ten que ter este pelo precisamente para a neve, porque, claro, ali temos unhas temperaturas que son distintas. Por certo, tamén teño que decir que este pelo de aquí é totalmente distinto a este pelo de aquí. Sí, notase a simple vista. Porque o pelo do galgo afgano de Catalina é para que non teña calor, mentras que este para que non teña frío. Para que non teñen, pero de diferente maneira. Como este can? Pois este can, o borzoi, é un can, digamos que moi cazador. Dos tres se cadra posiblemente o que máis cazador é. E está moi pendente, gustalle moito as presas, gustalle moito os coellos, as lebres e todo máis. Bueno, que corren que se matan, canto corren máis ou menos? Sobre 70 kilómetros hora. Poden chegar a correr moitísimo máis. Bueno, hai un espectáculo ves esa zancada, porque é unha elegancia, son moi plásticos, non? Correndo. Pero animais con esta enerxía, despois o resto do día son moi tranquilos ou na casa tamén necesita moita actividade? Nada. O que máis actividade necesita, que o sabe ben Carolina, máis o seu marido Lucho,
E aquí a señorita Catalina, que esta é unha arjallanta de moito cuidado. Nótaselle, pero mira, agora está tranquila. Dice que lle dixo unha amiga, non sei para que lle poses os latos porque se lle ve que é poligonera. No, Catalina ben sofisticada, tamén temos aquí a Tiger e a Cuba, pero estamos centrando toda a nosa atención nestes tres exemplares tan fermosos e temos aquí un poquinho desatendida a Bianca, que tamén é unha boneca, non? Que ates aí desta volta un caniche, entendo, non? É unha caniche mediana. Sí, un pelo espectacular. Ela o que pasa que ahora mismo ten 7 mesiños e ainda é unha cachorriña, moi pequeniña, acaba de chegar, leva desde o verán comigo. Estamos en fase de aprendizaxe, tanto ela como eu, xa que ela pois vai a competir. Competir porque ia cadáchelo podio, niso que se chama grooming, que é o acicalamento, non? Das mascotas. Sí. Eso foi en enero do ano pasado e este ano pois estou me preparando outra vez, temos a mesma competición. Para revalidar título, claro que sí. A ver se son capaz de subir un puntiño máis ou dous. Lua quedou na casa porque está É que Lua xa nos visitou en outro momento, xa é amiga do programa, xa puxemos aínda máis guapa do que é na outra ocasión na que nos visitache, pero agora toca a Bianca porque ben fermosísima, pero aínda imos poñer máis guapa. Que é o que se leva no acicalamento canino, por exemplo? A ver, agora o que piden moito son o steady. O sea, tal e como está ela, o sea, os peiños que non sei se os podedes ver, así, que son cortes de caniche, isto, mailo morriño así afeitado, cortes de caniche oficial, moi pouquiño. Ora o que queren é ou corte asiático ou todo teddy, que teña moito pelo e que che sexa moi adorable. Así como se fora un osiño, non? Sí, que che cae a baba, nada máis mirar para el. Xa isto, pois igual xa... Pero vexo aquí que hai moitos adornos, moita purpurina e como pegatinas, lazos. Eu desde que descubrín a cor, as purpurinas, os lazos, a mí encántame. Encántame intentar introducilo un pouquiño a pouco, porque a xente si que aí xa... Claro, porque todo isto podes dicir, será tóxico, haberá perigo de que o coma, pasaralle algo... Nada de nada. Todo o que se lle pode poñer a eles non ten perigo ningún. Pois empezamos a poñela guapa, se te parece, non? Que ímos facer esta tarde? Pois, a ver, temos, por exemplo, para que vexades, isto é unha cousa nova que trouxen este ano. Ui, moi navideña, sí. Son pegatinas especiales para eles, poden mordelas, en caso de que traguen algo non teñen perigo ningún porque se desfán, son digestivas, por decir así. E despois tamén trouxen estas de Halloween, tamén as trouxen este ano. Poñémoslle algo? Sí, a que queiras. Que canto lle pode durar estas pegatinas postas? Uf, eso xa depende do can. Depende do can, non? Do traste que sexa. Eso xa depende do can, se é moi activo, se non, eso depende moito do can. A purpurina pasa igual. As plumas, por exemplo, eu teño cans que veñen todas as semanas á peluquería, ou sea, todas as semanas, todos os meses, e veñen con ela. Ponlle algo, que queremos vela. Vale, pois vamos a ver. E despois podemos poñer algo tamén a Catalina, que tamén me gusta tamén. A min Catalina que me gusta moito así, pero sí que poderíamos poñerlle algo, non? Catalina, purpurina, non, muller. Catalina, podemos poñer o que queres. Se queres, enséñanos a ver como é poñelo. Porque nestes concursos de belleza non lle preguntan que opinas de Rosa ni nada, non? A Catalina a purpurina, está claro. Que pasou? Oye, che iba a facer unha pregunta, porque os xaponeses están en boga, non? É dicir, os xaponeses están en top de cos caniches, non? Sí, está, bueno, eso é unha pasada. De feito, en Asia, a perruquería canina aquí non está como... non ben vista, pero... Por exemplo, isto é... Non malieres, eu quero que me decore a rapaza. En Asia é unha carreira. E aquí son cursos privados. Dame a pluma, vamos a ver como... Non poñe eu. Como lle poñe eu, non sei se... David, ti con que lle poñas unha man por riba xa un pouco xa chega. Sí. Mira que preciosidade. A verdade é que sí que me gustiña tocala, E normalmente, cando estás facendo ese tipo de cousas así, deixanse facer ou costalles traballo que Non, normalmente están todos acostumbrados, Sí? Si costa igual é porque están Os gatos cansos. o mellor costa máis, non? Os gatos... Sí, o gatos entraron outra liga. Misión imposible. Sí. Bueno, aí vai, preparados na casa, vades ver como se fai isto. A ver. Vou meter que poñer por diante, porque senón non me dá... Perdón, Pasa, Laura. Ti como en tu estiveras casa. traballando. Así? Aguántame Sí. así, porque ela ten 7 meses e ainda non controla moi ben. Claro, ela cotillea, vai curiosear Sí, que Eu vai facer. tamén estou cotillando, porque eu non son perruqueiro, entonces a mí gustame tamén saber como é. Vou dicir unha cousa, eu creo que queren merendar por son horas.
Non sei se non querrás merendar ti, que non é o mesmo. Non, xa está merendado que antes doulle o biscoito que daba gusto. Que lle vas colocar aí agora? Ahora mismo unha pluma. Unha plumiña. Poñémola de color vermello, que estamos en Navidades. E ademais a correa tamén é de Nadal. Pero é que o contraste ademais, o branco co vermello. Que maravilla. Que antes comentabas, Laura, que de mes a mes veñen a renovar estas plumas, é dicir que hai que non acicala deste xeito os cans para momentos especiais, senón que sempre levan estes estilismos. Sí, todos os meses. O sea, Ai, que guapa. hai quen pide todo. Pego detalle aí. E non tes tamén algunha persoa que tamén que diga, pois leva esta pluma e eu levo outra igual. No, pluma non, pero sí que tuve unha vez unha que quiso levar un toque de cor igual co can, o mismo tono, que pintinho cun aerógrafo, e outra a purpurina igual a cadela. E lle poñemos unha así a Catalina, así. Catalina, ti que claro, home. Antes miraba así, facía Catalina de olliños a purpurina. Catalina, déixate poñer unha pluma. Imos a poñer un poquinho de Nadal, ¿De qué ¿no? color Dándole es? algún detalle. Pois Xa de con este color, vermello xa me dá vermellana para que lle chula. Mira, está mirando como dicindo, a ver que me vai poñer. Pois amarelo. A que ti queiras? Eu dicía che vermello, penso que lle queda mellor. Vermello porque vai de como os vermello, laciños xa. que leva aí. Claro. Pero mira que absolutamente decorados, Anda que... Pero Está vos moi atenta. Dadesvos conta de que isto que aparentemente non decides, bueno, pois que ben beitada está, pero Sí. leva tantísimo tempo, Entendo, cada claro. 5 días secar todo Home, ese unha pelo. dedicación absoluta. A ver, eu Claro. peiteo os 2 meus horas, gatos todos os días, todas Claro. as noites eu peiteo os 2 gatos. E non sei como facedes, porque eu non me peiteo casi nunca. Ten Eu vou conta poñer das así un pegatinas pouco. que están por aí Sí. perigosamente... As pegatinas tamén se poden comer ou como é? As poden A xantar? ver, non son para comer, pero si a Non comer son comestibles, pasa pero nada. Non lle pasa nada, non non? son tóxicas, que No, xa é non son bastante. Non me tóxicas. faledes de comer que eu xa as como. Bueno, O mellor habería que facer unhas especies de gominolas que serviran Mírame tamén por de... aí, que Bianca non se bote abaixo, de que está adorno. Bianca, por Dios. curioseando. Bianca, por favor, Bianca está compórtate. comigo, Bianca está Compórtate. Quen é aquí? Quen é aquí o psicólogo? Que riquiña, que mansiña, ademais, Ay, por Dios. Ay, por Dios, por Dios. Mira, a Catalina xa está a piques de levar tamén o seu detalliño de Catalina. Nadal, viña con esas lazadas, pedimoslle poñer tamén Catalina. un toque vermello. Mira que ben se deixa, ben se ve que está feita. Si, E ti que puxete? eu tamén me deixo moito. E que está liando. Mira. Eu teño isto, é un... Manualidades no colegio moi ben, sacaba moi boa nota. Sabedes que hai moita xente, que hai artistas e xente famosa que tuveron galgos deste tipo? Bueno, é que aparte de que os ver se se sabería, lleve. están cada vez máis en boga, non? Máis E en boga. protagonizan portadas se de se revista, desfiles e de todo, porque son maxestuosos e fermosísimos. A ver, que llevemos a moito aprendemos pluma. hoxe, que guapos todos. Imos dar un aplauso, pero a modiño, para que non se nos asusten, ver. pero ben merecido, claro que sí. Que lle vai pintar aí Un poquillo un máis pouco. pode ser, un poquillo máis pode ser. Graciñas como sempre, Laura. Nada, parabéns vos polo por traballo. convidarme. Ai, que está pintando. Cando te presentes e revalides ese título, pois ven aquí e non lo contas. Temos que Sí. pechar este contido porque senón David vai acabar con todas as pegatinas e logo imos quedar a deber, eh? Isto non pode ser. Son a 2 euros cada unha. Pois aí les Prepara contas. Vai contas. Bueno, pois moitas Prepara grazas. contas. Moitas grazas como Navidades. sempre, 12 sí señor. Navidades. A ver se se lleve. Octavio, sempre un placer terte nesta Nada, sección. gracias. Octavio, na que tanto Octavio. aprendemos. Biquiña a todos.